imos ver o do aumento das cidades, vale? Ese apartado que está así un pouquiño menos traballado. Sabemos que ao principio da Idade Media, cando caeu o Imperio Romano, ao principio hubo unha ruralización, a xente foi para o campo e foi abandonando as cidades, porque eran perigosas. Entón refuxiábanse no campo e sobre todo nos castelos dos señores ou das señoras ou dos mosteiros cando había un perigo, non? Ben, entón, as cidades eran pequeniñas ao principios da Idade Media, pero despois hai un momento, en torno ao século XII, en que empeza a aumentar a poboación un montón. Vemos aquí como aumenta a poboación na Idade Media para despois dar un baixón que veremos máis adiante, que é o da peste, que aínda non entra, vale? Por que subiu aquí, por que aumentou a poboación? Decía alguén hoxe na clase, porque tiñan moitos fillos tiñan todo o tempo, pero lles morrían un montón. Entón, aquí morren menos. E un dos motivos de que morran menos é porque están mellor alimentados. Por que? Porque aumentou un montón a produción agrícola, de produtos agrícolas. Vamos ver por que aumentou esa produción de produtos agrícolas e porque xa que logo pasaban menos fame que noutros momentos. Un dos motivos é este arado que ven aquí, o arado de vertedera en castelán, arado de beso chamado en galego, que ara moito máis profundamente a terra e, polo tanto, cultivaban mellor. Pero este só un dos motivos, vale? Outro é, por exemplo, a rotación trienal de cultivos. Descubriron que, en vez de cultivar un ano e outro deixalo en barbeito, co cal só podían cultivar a metade do tempo, descubriron que polo medio podían meter outro tipo de plantas que axudaban a rexenerar o solo, non? Como, por exemplo, os nabos, non? Entón, a rotación trienal é un ano plantaban unha cousa, ao ano seguinte plantaban outra cousa e a terceira deixaban en barbeito descansando a terra. Pero xa era só un ano de cada 3, non un ano de cada 2, co cal cultivaban máis. Pero aparte disto, desecaron pantanos, cortaron bosques para ter máis terras para cultivar, entón aumentou a produción. Tamén se introduciron os muiños de vento, os de auga os introduciron antes, non? E os de vento posteriormente, que, bueno, facían o traballo como de 40 persoas. Total, que con estas melloras na agricultura a alimentación era mellor e, polo tanto, pois comían máis, comían mellor, pasaban menos fame e sobrevivían máis, vale? Quería dicir. Vale, entón, como aumentou a poboación, esa poboación que aumentou, algunha da poboación que aumentou, iba emigrando do campo para a cidade. Porque cada vez nas cidades se comerciaba máis, cada vez as cidades eran máis importantes e había máis oportunidades laborais. Entón o campesiñado libre, que podía marchar dos feudos, marchaba para as grandes aldeas que iban medrando ata convertirse en cidades. Onde se formaban cidades? Pois sobre todo en lugares que eran lugares de paso e que polas que pasaban os comerciantes trafegando cousas e, polo tanto, pois había mercados importantes. Europa exportaba a outros lugares armas, tecidos e importaba pois produtos de luxo, sobre todo pois sedas, especias, que nesta época eran moi importantes porque non tiñan neveras e, polo tanto, para conservar os alimentos é importante condimentalos e tamén condimentalos para disimular o olor cando non están moi frescos, non? Bueno, e outro tipo de produtos así de luxo cos que comerciaban, vale? Pois porcelanas, perfumes e outro tipo de cousas, tintes, vale? Entón, aquí vemos, por exemplo, pois as rutas comerciais principais de Europa. Nestes camiños das rutas comerciais, as cidades medraban. Claro, ir polos camiños con cartos era moi perigoso, entón, desta época, pois é o invento das letras de cambio para non levar os cartos encima. Vemos aquí o funcionamento das letras de cambio, non? Na primeira imaxe vemos pois un comerciante en Florencia que debe pagar 400 floríns a un pañero flamenco que está en Brujas, pero non quere viaxar cargando con monedas, vale? Polo perigo que significa. Entón, ese comerciante vai a un banqueiro en Florencia, aí deposita os cartos e recibe un papel, que é unha letra de cambio, un documento que dá orden a un banquero de Brujas, a cidade a que vai, de que lle entregue os cartos ao pañeiro. Entón o comerciante viaxa a Brujas, pero levando nada máis o papel. Non leva cartos de verdade, vale? Entón,
E cando chega a Brujas vai a cambiar a letra de cambio polos 400 floríns que necesita, vale? Pois isto é un invento desta época. Vale, isto que vemos aquí é o feudo de Santiago de Compostela antes de que Santiago de Compostela fora unha cidade. En ese feudo pois había un mosteiro que era, neste caso, os señores do feudo eran os monxes, vale? Entón, descubren o sepulcro de Santiago de Compostela e por eso empeza a medrar a cidade, porque os peregriños e peregrinas que van a Santiago de Compostela son clientes. Entón, hai cada vez máis traballo en Santiago de Compostela, pois de zapateiros, curtidores e toda esta xente que fabrica cousas para vender aos peregrinos, co cal Santiago de Compostela vai medrando. Vedes como funciona o tema de que medren as cidades, non? Pero claro, por que podía medrar Santiago? Pois porque sobraba xente dos arredores, porque comían mellor e podían ir para Santiago. E así foi Santiago, pois medrando. Isto é unha cidade, vale, na Idade Media, e a xente que vivía nas cidades, como a cidade era o burgo, a xente que vivía nas cidades era os burgueses. Mais adiante chamaraselles os burgueses aos ricos, pero en realidade en orixe os burgueses eran os habitantes do burgo, vale, que incluía xente rica, xente pobre, de todo tipo. Pois, por exemplo, os comerciantes que comerciaban con produtos de luxo eran ricos, non? Por exemplo, banqueiros e demais. Logo había xente, pois, moi pobre, marxinados, pobres que mendigaban pola rúa, e logo estaban pois os intermedios, non, de pequenos obradoiros, o servizo doméstico e demais. E nestas cidades se agrupaban, o sea, había xente en barrios, aunque a maioría da xente era cristiana, nestas cidades da zona cristiana, había tamén, por exemplo, xudeus que vivían nas xudarías. Había musulmáns que vivían nas mourarías, chamábase, que eran zonas da cidade nas que se concentraba sobre todo ese tipo de poboación. Outra das cousas, bueno, aquí vemos tamén, isto me parece que volve a ser Santiago de Compostela, vale? Con muralla. Vedes que dentro das murallas tamén había cultivos, casas tamén e cultivos fora das murallas, vale? Isto Santiago de Compostela, vedes que tiña muralla tamén, como tantas cidades, unha muralla defensiva, e aí dentro pois estarían traballando pois, en pequenos obradoiros pois un montón de xente traballadora, que habitualmente se agrupaban en función do oficio. Pois na mesma rúa, todos os curtidores, na mesma rúa, por exemplo, a Praza de Praterías da Catedral de Santiago de Compostela, pois era porque aí estaban os prateiros e prateiras traballando. Tamén había mulleres, vale? Por iso digo prateiros e prateiras. Habitualmente eran viúvas pois, por exemplo, pois o plateiro morría e a súa viúva, que fora aprendendo oficio co plateiro, moitas veces collía o obradoiro e o levaba a ela, vale? Bueno, pois estes artesáns se agrupaban nas rúas en función do seu oficio, pois a rúa dos zapateiros, a rúa dos latoeiros, a rúa de praterías, a rúa dos tintoreiros, o que fora, vale? O dos oleiros, de acordo? Bueno, é unha cousa que veremos máis adiante, pero que para que vos vaya sonando, é que as rúas das cidades medievais, que non eran rectas, porque non había planificación urbana como facemos hoxe en día, entón iban poñendo as casas en función do terreo, pois onde lles cadraba, intentando deixar camiños, e quedaba esta estrutura de rúas tortas, vale, que non van rectas, estreitiñas, que realmente é o que dá o encanto aos cascos históricos actuais, porque aínda que esas casas se perderon, porque se foron derrumbando, pasaron moitísimos séculos, pero as casas novas íbanse construíndo encima destes terreos e respetando máis ou menos a forma das rúas. Co cal, o casco histórico das cidades actuais teñen ese ambiente medieval no que é a forma das rúas, vale? Non nas casas en sí, que xa non quedan, pero si nas rúas, pois, danlles un encanto especial para pasear por esos rueiros, por exemplo, como o rueiro de Santiago de Compostela.